En Navia de Suarna, Ismael Álvarez comezou unha investigación dirixida a colleita de xogos tradicionais dos Ancares. A finalidade é visibilizar, dar voz e divulgar a cultura desta zona. Inicialmente compilou preto dun cento de entretementos populares no rural, entre eles os bolos naviegos. Había moitísimos xogos que estaban relacionados directamente co mundo agrícola, da agricultura, das plantas, da natureza, como por exemplo o pote de nabo, que xogaban co que é o tallo do nabo, e pois fabricaban como unha especie de pota, e xogaban pois como se foran a pota, as cociñas, e as bonecas de millo. O estudo etnográfico é a base do traballo fin de máster que Ismael cursa na Universidade de Burgos tras graduarse en Comunicación Audiovisual na USC. Dos que estudei eu, dos que recollín eu, ningún se adaptou, todos quedan no esquecemento, por así dicilo. Por eso considero que é moi importante o traballo que eu estou a facer, o traballo da xente que me está a axudar, pois, de non ser por eso, isto todo quedaría na memoria da xente maior. O mozo naviego contou coa moi estimável achega das asociacións culturais dos Ancares. Coa asociación de Piornedo, Piornedo Anda, coa asociación veciñal de Navia Suarna, coa asociación de Airiños do Neira, de Baralla, coa asociación das Nogais, Abrente. Todas elas me foron dando contactos para eu poder chegar a esa información. E a verdade foi unha de moita axuda. Con eles conseguiu documentación videográfica que el mesmo realizou. Vamos falar dun xogo que nos chamábamos Tres Navíos Polo Mar. Uns escapaban a agocharse e outros tiñan que, despois dun tempo, ir buscalos. O traballo de campo levou uno con frecuencia ao seu colexio. Este libro que teño aquí é un traballo que fixeron fai anos, no que recolleron pois fotografías de como era a vida en Navia de Suarna fai anos. En moitas destas fotografías pois aparecen representados xogos daquel entonces. O seu é un documento aberto, o que tentará engadir máis datos. Por exemplo, Pedrafita é un lugar pois que podería estudarse moito, e hai outros concellos do que é a comarca de Ancares que podería facer un traballo máis exhaustivo, como fixen en Navia de Suarna. Entre os seus plans, levar as aulas aos seus achados para divulgar a cultura tradicional da montaña de Lugo.